Un ano máis, o Comercio da Pobra sacará ao exterior os seus artigos nunha nova edición do programa Comercio na Rúa, que se desenvolverá entre o 7 e o 9 de agosto na Praza do Emigrante. Isto non é unha feira de estocaje, non é isto é outra cousa, simplemente son as tendas que queren achegarse o que é a cidadanía e quitan seus produtos á rúa. Aquí, debido á nosa situación urbanística, moitas sabedes, están situadas a pé de estrada pola acera, non poden quitalo nas portas dos seus establecementos, por eso o levamos á localización que é, desde hai moitos anos, na Praza do Emigrante. E contaremos que as tendas que temos aquí, basicamente tendas de textil, así como tamén tendas de artesáns, de mozos e mozas da nosa vila, pois que se adican ao tema da artesanía. Polo tanto, convidar a toda a veciñanza que un ano máis nos veña a visitar a Praza do Emigrante e que confíe, como sempre o fai, nos bons profesionais que temos de comercio neste concello. Ademais do éxito de vendas en cada edición, os comerciantes destacan a importancia desta feira á hora de dar a coñecer o seu produto e fidelizar clientes. Traballas ben, resulta ben, a xente que non che conocía ben por ali, depois venche pola tienda, ou mireche tamén algo por internet e suelen vir moito máis. A feira abrirá as súas portas o venres ás 7 da tarde. O sábado e o domingo desenvolverase de xeito ininterrompido dende as 11 da mañá ás 11 da noite.